Os libros ilustrados ofrecen un inmenso abano de posibilidades para o tratamento visual de un tema. Entón, bueno, a típica... Sí, o típico libro ilustrado tradicional era, en principio, un que seguía un texto e ibanse facendo unhas ilustracións correlativas, digamos, non? Pois do estilo, quizás, así, últimamente, pois o único que queda é o amor, por exemplo, non? E outra parte de libros ilustrados iban facendo un desenvolvemento argumental mediante unha secuencia gráfica máis ou menos extensa ata chegar a casos como de Emigrantes, de Shantown, onde todo o peso da narración está nas imaxes. Entre estes dous extremos están as versións ilustradas de obras clásicas, recentemente o Diario de Ana Frank, por exemplo, están os cómics tradicionais, pezas estructuradas en distintos episodios con certa independencia argumental que tiña que ver coa fórmula de publicación periódica original. Podese ver, neste caso, tanto as famosas publicacións de superheróis en entregas ou os tebeos tradicionais, non? Por outro lado, estarían as denominadas novelas gráficas, entendidas como aquelas narracións de certa extensión que compoñen unha única historia con moi diferentes vertentes e aspectos secundarios e que xa están destinadas á lectura para un público adulto, ou polo menos non están especificamente destinadas para un público infantil ou xuvenil. Son casos paradigmáticos disto Maus ou Persépolis, que tanto pola súa extensión considerable como pola densidade do seu contido foxen da clasificación tradicional de cómic, no sentido etimolóxico que tiña o termo inglés, como viñeta ou historieta cómica onde predominaba o humorístico. Recentemente, as combinacións de textos e de imaxes chegaron a empregarse de xeito moi innovador para narrar unha historia en obras como La invención de Hugo Cabret, moi de boga últimamente, onde se suceden partes de relato textual e partes de relato gráfico, sen superpoñerse, van de xeito alternativo e superan digamos que son unha forma diferente á tradicional, non se está ilustrando un texto previo, nin se están ao mesmo tempo poñendo imaxes e texto, sino que o texto vai narrando dunha parte ata que o retoma ao resto da narración as imaxes e así sucesivamente, non? Esta combinación en distinto grau das imaxes e da palabra, co obxectivo de relatar unha historia, libera da densidade habitual o proceso de lectura e disminúe certos prexuicios de grupos de persoas que non son grandes lectores para chegarse aos libros. É dicir, a presencia da secuencialidade gráfica nunha obra contribúe notablemente a poñela en contacto cun maior número de lectores, ou sería máis apropiado dicir, cun maior número de espectadores, polo que se convirte nunha nova manifestación da cultura popular, entendida esta no sentido de cultura de masas, cultura popularizada. Nesta fórmula contemporánea de transmisión cultural apreciase unha tendencia paulatina a trascender os límites tradicionalmente asignados a obras con importante presencia de imaxes, posto que con frecuencia afástanse desa orixe humorística da que se falou e os seus contidos xa non son amables e lixeiros, senón que favorecen a presencia e o tratamento de certas problemáticas da sociedade actual que abordan con maior ou menor profundidade segundo os casos. Para exemplificar isto con obras máis ou menos específicas, o tratamento, por exemplo, do SIDA aparece en obras como Píldoras azuis ou Pedro e yo, nos dous casos visto desde a perspectiva de alguén que convive con seropositivo, nun dos casos como parella e noutro dos casos como amigo. Por outro lado, a experiencia da emigración e da inmigración na súa vertente traumática aparece recollida con exquisita sensibilidade en Emigrantes, un libro do que xa se mencionou con anterioridade. Tamén aparece a marxinación e a soidade de grupos e individuos concretos, como os anciáns, tamén moi recoñecidamente en Enrugas, que se falou esta maña tamén del, premiado na súa versión fílmica, ou o Sin Teito, con obras como Miguel, 15 años en la calle. Por outra parte, a discriminación, nomeadamente das mulleres, en moitos casos no ambiente laboral, aparecen en obras como Andando, por exemplo, ou Lulú, muller desnuda. Na primeira destas obras, unha muller é despedida do seu traballo por o embarazo ou é presionada ata que o abandona, e no outro dos casos, unha muller é rexeitada nunha entrevista laboral, que é o que se percibe nesa secuencia de imaxes, por ter cargas familiares. Tamén se produce, por suposto, a reproducción da discriminación das persoas que teñen unha orixe racial diferente
en obras como, por exemplo, El tiempo arrebatado. Ademais, tamén se reproduce a realidade das injustizas que en obras como O fillo da furia evoluciona cara a violencia contra o sistema opresor. Así mesmo, xorde ao absurdo dos conflitos bélicos como tema, que aparece en obras como Amando Diaño e moitos outros que teñen a temática dos conflitos como telón de fondo. É bastante frecuente, en concreto, o caso do conflito árabe-israelí, en obras, como dúas das que están exemplificadas aí, Notas al pie de Gaza ou Metralla. Tamén aparece a temática da pobreza, neste sentido, Todo el polvo del camino e outros precedentes seus resultan especialmente significativos. En concreto, esta obra está ambientada na Gran Depresión americana e exemplifica, eu creo que de unha maneira moi directa, unha serie de extremos aos que poden chegar as persoas cando se atopan en situacións límites. Eu creo que ten unha serie de ensinanzas que deberíamos ter moi en conta, nas situacións nas que nos atopamos agora, de estreiteces. Ben, despois tamén aparece representada a diferenza en personaxes como María e yo, que se achega ao universo dos autistas, ou en Carne viva, cuxo protagonista padece unha deformidade física que condiciona as súas relacións co resto dos personaxes. Precisamente na actualidade, o emprego das imaxes e dos debuxos é o aliado perfecto para traballar estas temáticas controvertidas e mesmo polémicas, pois facilita moitísimo a identificación co outro. Isto parece obvio tendo en conta o enorme predominio do audiovisual que ten lugar na cultura occidental contemporánea, tal e como se difundiu ata o aborrecemento durante a segunda metade do século XX a violencia por distintas carnes icónicas, televisión, cine, fotografía, agora parece chegado o momento de reeducar a sociedade receptora de todas estas mensaxes visuais na valoración da diversidade primeiro e na da tolerancia despois. Son moitos os libros ilustrados en todas as súas variantes posibles e especificamente nos que se mencionan aquí, que son as novelas gráficas, pois son moitos estes libros que se achegan de algún xeito ao didactismo cívico e conductual, mediante a presentación da realidade nunha perspectiva diferente ao habitual. Con este obxectivo empréganse distintas estrategias que, na miña opinión, poden clasificarse de forma esquemática en propostas positivas indirectas e directas, por unha parte, e propostas críticas por outras. Dentro do primeiro grupo, as propostas positivas indirectas, o recurso máis habitual porcentualmente é a aparición dunha personaxe secundaria que é susceptible de ser discriminada ou rechazada socialmente, ou ben que entra en contacto cunha cultura allea en circunstancias que lle son adversas e non consigue encaixar nera con facilidade. Este é o caso do protagonista esquimó de Groenlandia, Manhattan, ou do cura que chega á cabana de Balieiros. A técnica dominante en canto ás propostas positivas directas é a focalización da narración dende o punto de vista do marxinado e do seu espacio vital, como ocorre en Miaño e a xa citada María e yo, que se achegan ao mundo dos nenos diferentes. E en outras, como El arte de volar, onde a opresión da sociedade franquista marca toda a existencia do protagonista. A opresión dos estados fronte aos cidadáns, especificamente as mulleres, tamén aparecía recollida en obras como Persépolis, por exemplo, ou Nailor Rowan. Por outra parte, estas dúas propostas positivas, digamos, tanto a directa como a indirecta, suelen presentar unha reacción de solidariedade, como ocorre en El Faro, en algún momento significativo do desenvolvemento argumental, que favorece que se produza unha integración en algún colectivo, en ocasións constituído por outros elementos discordantes da sociedade. Por outra parte, como xa se dixo, realízase a crítica de actitudes e comportamentos poucos tolerantes, que en ocasión supón tamén a revisión da historia máis ou menos recente da humanidade, sendo o pasado de Occidente o gran foco de atención. Hai moitas obras deste tipo que recrean situacións de crueldade extrema e loitan por destruir a visión única e egocéntrica de certos grupos, especialmente nos conflitos bélicos do século XX. A Guerra Civil Española e a represión posterior, a Segunda Guerra Mundial, o xa citado tamén conflito árabe-israelí, en obras como El arte de volar, Maus, Prisionero en Mauthausen e moitas outras. Non hai que esquecer a absoluta necesidade de superar visións eurocéntricas do mundo, como as que poden atoparse en obras convencionais e clásicas do cómic. Este é o caso célebre e triste, digamos, de Tintín no Congo. Hoxe en día ofrécense visións moito menos reduccionistas da realidade no terceiro mundo, como é o caso de Aya, de Joe Pongo, que mostra a vida diaria
de varias familias na Costa do Marfil con moita dignidade. É dicir, en xeral, existen dous camiños sementados de imaxes para dirixirnos cara á tolerancia. O primeiro deles pretende amosar a vida das persoas que teñen dificultades de integración de xeito que se estableza unha identificación dos espectadores con eles mediante a empatía e tamén pretende diversificar así a ollada da sociedade reproducindo a visión da realidade dende o punto de vista de varios persoaxes e evitando un único enfoque. Isto supón a ruptura intencional da perspectiva única tradicional e contribúe a darlle riqueza ao argumento en obras como Café Budapest e dota de profundidade psicolóxica a moitos dos personaxes que se enfrontan a un mundo diverso e impredecible, como lle ocorría ao xa citado tamén cura de Cabana de Balieiros. Ben, o segundo dos camiños consiste precisamente no procedimento inverso. A obra gráfica ten como obxectivo, ou como un dos seus obxectivos, denunciar a impunidade de certas dinámicas de acoso diferente, de exclusión, de ataque á alteridade, etc. En conclusión, a gran variedade de produtos gráficos que están surxindo este eido na actualidade, ademais de seren unha mostra innegable da vitalidade e capacidade innovadora deste xénero híbrido, constitúen unha referencia para o futuro no tocante á sociedade contemporánea, para o futuro no tocante á formación da sociedade contemporánea na tolerancia, xa que o amplo abano de posibilidades formais que ofrece esta combinación de imaxes e texto convirteo na metáfora perfecta da riqueza da diversidade.